O Goberno Municipal de Ribadumia impulsou esta mañá o primeiro acto en lembranza de Nené Barral, alcalde deste concello durante 18 anos, falecido onte. A 1 do mediodía organizouse un minuto de silencio encabezado polo alcalde, en todo momento acompañado do de Vilanova, concelleiros do Executivo, persoal municipal e veciños. Ademais, as bandeiras do consistorio ondean a media asta cun crespón negro. As bandeiras a media asta con crespón negro, aparte, este minuto de silencio tamén, por respeto, eu creo que se merecía posiblemente moito máis, as circunstancias son as que son. O alcalde quixo mostrar o seu pesar pola morte de Barral, di que deixa no concello un lugar baleiro, lembrando a súa dedicación ao servizo público. A pérdida, a verdade que nos deixa a todos moi pensativos, non? Unha persoa que fixo moito por Ribadumia, que traballou moito por Ribadumia, que nos axudou a situar a Ribadumia e, polo tanto, hoxe é un día triste para Ribadumia, sobre todo sabendo que os veciños nos están transmitindo precisamente que era unha persoa que axudaba a todos os veciños, a todas as veciñas. E engade que son moitos os veciños que lamentan o seu pasamento. Moitos veciños e veciñas se van a acordar de Nené Barral, de José Ramón Barral Martínez, unha persoa no que, eu creo que tiña unha implicación en todo o concello, é unha persoa moi ben querida por todos os veciños, sobre todo por esa sensibilidade que tiña en axudar a aquelas persoas incluso máis desfavorecidas. José Ramón Barral foi soterrado esta tarde no cemiterio parroquial de Ribadumia. Falecía onte os 79 anos, 22 deles á espera do xuízo por contrabando que marcou o seu paso pola política. No 2001 dimitía logo de ser detido. 2 anos despois, no 2003, encabezou a lista de independentes por Ribadumia, unha formación que se fixo co bastón de mando anos despois, no 2015, co actual alcalde popular David Castro como cabeza de lista.